Imos ver como pasar un arquivo ou algo dunha máquina dun Debian server a unha máquina real, vale? O Debian server obviamente non ten as guest additions, entón utilizaremos SSH. O primeiro que faremos será comprobar a rede como a temos, imos poñelo en NAT porque quero descargar un paquete de internet, vale? En principio a rede tampouco debería ser maior problema. Entón, como digo, imos utilizar SSH. SSH pode estar instalado no equipo ou pode que non. Entón, nós ímolo descargar. O que estou facendo é comprobar a IP, vale? E o poñelo en NAT, esta IP que me está dando non é correcta, co cal, terei que reiniciar, vale? Reiniciar o interfaz. Pódese reiniciar o interfaz, pódese facer un reboot, despois veremos como distintos xeitos de non reiniciar a máquina para levantar o interfaz, vale? Facemos un login desta máquina que repite un Debian server, un Debian dev, vale? Comprobamos outra vez a IP, non a está collendo, vale? Entón o que imos comprobar é como está configurado a interfaz, porque eu lle puxen que estivese en NAT, pero claro, se teño o interfaz configurado en estático, pois vale de pouco, vale? Neste caso dame un permiso denegado porque logueime como un usuario normal, como un usuario que non é root, entón non me deixa editar este arquivo, vale? Voume loguear como root e volvemos a editar o arquivo de interfaces, vale? Lembrade que o etc network interfaces. Esa é a ruta absoluta, vale? Entón, eu xa tiña estiven facendo probas e tiña unha liña correspondente ao direccionamento dinámico, vale? Entón, imos reiniciar o interfaz, a ver se colle os cambios, vale? Porque neste caso xa teño o VirtualBox en NAT e teño os interfaces configurados en direccionamento que reciba a dirección IP a través de DHCP, vale? Non colleu os cambios con etc networking restart, vale? Hai outro xeito tamén de reinicialo, pero se vedes que vos dá moitos, aí vos estou poñendo outro xeito con systemctl, se vedes que vos dá moitos problemas, colledes, se reinicia a máquina, é un servidor moi lixeiro e, pouco tempo, que é o que xusto que o que nos pasou neste caso, vale? Reiniciamos de novo e deberíamos ter xa a nosa máquina perfectamente configurada para descargar o SSH, vale? Fago un clear para ter a pantalla limpa e vemos que ahora IP sí que me cuadra xa cun NAT, vale? Sí que me cuadra con ter saída dende aquí a internet, vale? Que temos que facer? Pois primeiro actualizar os repositorios. Lembrade que temos que ser superusuarios, logueome como root e fago un apt update para actualizar os repositorios, vale? Unha vez están actualizados os repositorios, instalo o paquete que me interesa, vale? O SSH. Ocupa moi pouquiño, pero unha ferramenta básica na comunicación entre máquinas, vale? Ben, xa teño instalado o SSH, o sea que en principio xa me podería comunicar coa máquina. O que teño que facer é ir a settings desta máquina e dentro de settings en networks, en opcións avanzadas, teño que configurar o port forwarding, vale? Porque vou establecer comunicación entre a máquina real e a máquina virtual. Entón creo adds new port forwarding rule, o sea, creo unha nova regla, que lle vou chamar o nome e o de menos, vale? O nome é un nome identificativo para min, vou chamar SSH, imos utilizar o protocolo TCP/IP, vale? A host IP utilizaremos a IP de loopback, vale? A 127.0.0.1.
O host port, en principio, danos igual, simplemente un porto que nos lembremos del, vale? O 2222, por exemplo. O guest IP deixamos a baleira e este sí que é importante. O guest port sería o porto da máquina virtual que no que está escoitando SSH, que é o porto 22, vale? Bueno, xa teño a miña regra, entón, en principio, xa me podería conectar dende a máquina real con este port forwarding a máquina virtual, vale? Abrimos unha consola en Windows, que pode ser PowerShell ou pode ser CMD, e imos conectarnos, pero non utilizando SSH directamente, senón utilizando SCP, que o que fai é unha copia a través de SSH, vale? Co parámetro menos P mayúscula indico o porto, lembrade a regra que establecín, co porto 2222, co parámetro menos P indicolle que lle vou introducir despois a contrasinal e utilizo o nome de usuario, vale? E ora continuamos, vale? O que vou comprobar na máquina, a ver, eu quero traer un arquivo da máquina virtual á máquina real, vale? Entón vou crear un arquivo TXT, vale? Un arquivo, neste caso un arquivo de proba, cargo os cambios, e aí o temos, e agora sigo comentando, vale? Conectámonos con ladmin, arroba, a IP, vale? Que é IP de loopback, lembrade a regla que establecimos, e a ruta absoluta, vale? /home/ladmin/probas.txt, vale? Estáme dando un erro. O erro é por dous motivos, vale? O primeiro motivo é que este probas.txt eu o creei nun sitio que non é apropiado. E o segundo é que non lle estou dicindo onde quero que o traia. É dicir, estou lle dicindo o destino, pero non o orixe. Vale, poñendo o punto que lle digo é que quero que o descargue onde estou. Vale, pídeme a contrasinal e me di, ollo, este arquivo non existe, que era o que vos comentaba antes, non? Que pasa? Que eu estou logueado como root. A ruta onde creei probas.txt veremos que é /root/probas.txt, co cal non é correcto. Entón, salgo da sesión de root e vou crear este probas.txt na ruta que me interesa, vale? Outra vez escribo calquer texto. Vou a sair, fago un clear e comprobo que está aí, vale? Aí está o txt e vou comprobar a ruta home ladmin probas.txt. Vale, aí o temos, home ladmin probas.txt. Lembrade o punto final, vale? Acaba de facer a copia, imos comprobalo. Bueno, primeiro, eu estou situado en L, vale? É unha unidade do meu equipo. Ollo con isto porque tedes que ter permisos de escritura onde estedes, porque senón a copia non vai funcionar. Entón, cun explorador de Windows, abrímolo e comprobamos, aquí temos como recén descargado probas.txt e o contido coincide.